A Coruña é unha cidade que se vive dende primeira hora da mañán ata final da noite. É unha cidade que esperta nos seus barrios, nas súas empresas, nos seus colexios e escolas, nos seus negocios, nos seus comercios, nos seus barrios, nas súas rúas, podía seguir, na súa cultura e, por suposto, na súa xente. Creo que unha das maiores virtudes que ten a cidade que é unha cidade pensada para todo o mundo, dende os máis pequenos ata pois a xente maior. Nos desenvolvemos as nosas políticas sempre pensando en todas as idades, en todo o espectro demográfico e sobre todo tamén en algo fundamental, que é a posibilidade de que compartan espazos. Tiven varios negocios en Monte Alto. En Monte Alto, sí. E nunca pensei en ir para o mercado, a verdade. Por eso, decidiches abrir no mercado, por que? Tiven 3 tendas por fora, pero cando vin o mercado como estaba, a verdade que me encantou. Estamos en una ciudad de primera, desde el punto de vista de movilidad también. Estamos poco a poco, pues, con nuestros granitos de arena aportando ciertas mejoras. Quiero trasladar el agradecimiento tanto, sobre todo, a los responsables del concello, alcaldesa al frente, el concejal de distrito, señor Laje, por la capacidad de poder entender que siendo una situación no fácil, que era una situación no fácil porque está pendiente de algunas cuestiones de tipo burocrático, pero sí hemos encontrado rápidamente esa cercanía, esa sensación de necesidad de facilitarle al barrio la movilidad. Muy bien. Pois iba ali ao centro cívico a facer gimnasia, tamén yoga. Yoga, que ben, non? Sí, yoga, levo moitos anos. E tamén, bueno, pedín se me deixaban facer isto da costura, que me gustaba sempre. Dá gusto ver columpios adaptados, que todos os nenos poden participar neses parques e, sobre todo, incluir a todos, non sexa un columpio solo, sino que sean columpios compartidos. Hai canteira, na Coruña hai moita canteira. Se está a facer as cousas moi ben no liceo, non só no liceo, nos equipos que rodea a Coruña, es que penso moitos clubes. Eu son non son do liceo de sempre, son de Dominicos, da cidade bella. Aí están a facer as cousas moi ben, Compañía, agora Oleiros, bueno, todos os sitios. Penso que hai un tecido industrial importante, que somos sede de moitas productoras, que somos o berce de moitos artistas que escriben, que crean, que gravan, que fan teatro, que pintan, que compoñen, e que eso, non sei, se vai na idiosincrasia ou unha cosa que se contaxia xeración tras xeración, e que vivimos nun sitio que é alegre e que nos impulsa e que nos dá oportunidades, e non hai que deixalo. Creo que estamos en un grandísimo momento, sobre todo, y aquí también quiero señalar, ya no solo la cultura siempre ha estado por detrás de todo, nunca hubo medios para la cultura, para la igualdad, para ciertas cosas. En este caso me parece que sí, que lo hay, pero además de eso me parece que el personal humano que tiene la Concejalía de Cultura, que es con la que me tocó trabajar, es inmejorable. Hoxe Coruña é a cidade 100% referente no ocio nocturno a nivel, eu non diría só Galicia, sino a nivel de todo o norte de España. Entón, a calidade que temos de ocio é moi boa.
e máis cos pasos que estamos dando día a día. Neste caso, eu declaro-me inesista completamente, porque é a primeira alcaldesa, neste caso, unha persoa referente no sector de responsabilidade que se senta co ocio nocturno e cos veciños. Nos temos que convivir. Había unha longa lista de asuntos que levaban moitos anos agardando e que quedaba por facer unha estación intermodal, a transformación e ampliación de Alfonso Molina, o novo Choac, a pasarela de Pedralonga, os peiraos interiores, etc. O mercado de Santa Lucía e tantas outras cousas, actuacións nos barrios pequenas e grandes, os equipamentos públicos, os mercados municipais necesitados dunha profunda modernización e o espazo urbano que clamaba por ser coidado e ampliado. E sempre estábamos falando do mesmo, dos mesmos proxectos pendentes, das mesmas reivindicacións, dos mesmos bloqueos, das mesmas discusións, e hoxe, sin embargo, eses grandes asuntos que enchían as páxinas dos xornais, pois ou están resoltos, ou están en marcha, ou están xa encamiñados. A estación intermodal está en execución, avanza esa necesaria ampliación e transformación de Alfonso Molina, igual que avanza o novo Choac. Tamén abrimos equipamentos públicos como o Centro Cívico do Birloque, o Centro Polideportivo no Castrillón, recuperamos a Casa da Abeduría, puxemos en marcha o primeiro plan de centros cívicos de toda a historia da cidade, ou ese primeiro plan de barrios que levou a cabo transformacións tan importantes como as de San Andrés ou agora mesmo a dos cantóns, e iso permitiu nos dar un paso decisivo para que deixáramos de falar do que queríamos ser e empezáramos a falar do que imos a ser no futuro. Mais alá das nosas rúas, dos nosos barrios, hai outro reto que temos por diante e que me parece importante resaltar hoxe, que é a área metropolitana. A área metropolitana é dar resposta a unha realidade que xa existe porque xa a estamos a vivir. Somos milleiros as persoas que nos desplazamos cada día, que traballan, que estudian, que desenvolven o seu tempo de ocio máis alá deses límites administrativos que teñen os concellos. Agora que imos ter estación intermodal, pois temos unha oportunidade magnífica para reforzar esa realidade, para pensar no futuro como merece a Gran Coruña que xa somos. Unha Gran Coruña que precisa para isto tamén a implicación e o diálogo doutras administracións, especialmente da administración autonómica, para que, por exemplo, o noso aeroporto, que dá servicio a gran parte da provincia da Coruña e tamén da provincia de Lugo, pois siga medrando e con el a nosa cidade en todos os sentidos. Foron 3.000 as vivendas que se incorporaron nos últimos anos ao Parque Residencial da Coruña, unha das maiores incorporacións da última década, e destas 3.000, aproximadamente 800 son vivendas protegidas, promovidas, querido Carlos, fundamentalmente en Xuxán, que é un dos novos barrios que está crecendo. Fomos tamén a primeira cidade galega en obter a declaración de zona de mercado residencial tensionado, tamén a primeira que regulou as vivendas de uso turístico para garantir a vida nos nosos barrios, para garantir o acceso á vivenda, para protexer ese uso residencial, e imos seguir traballando co resto das administracións, cedendo suelo para que se construa vivenda pública, aumentando a reserva de vivenda protegida nos desenvolvementos urbanísticos que se están a levar a cabo, porque a vivenda non pode ser un freo ao desenvolvemento da cidade. E, polo tanto, ningunha destas medidas de xeito aillado soluciona o que hoxe é un problema, pero si agardamos que no medio prazo vivenda e problema non estean sempre na mesma frase. Por eso, aprobamos un plan municipal de vivenda 2025-2030 que fará que a estas 3.000
vivendas, estas 800 de protección oficial, se sumen 11.000 máis nos próximos anos. E este crecemento de cidade, esta Coruña con máis actividade económica, con máis emprego, con máis oportunidades, con esta capacidade que temos para atraer talento e tamén para retelo é o que fai que Galicia progrese. Nos non aspiramos simplemente a acompañar o progreso de Galicia. Nos queremos liderar ese progreso e ese crecemento. Este liderado o entendemos non como un privilexio, sino como unha responsabilidade. A responsabilidade de seguir traballando para seguir medrando. A responsabilidade que nos fixo desenvolver ese plan de barrios de 125 millóns de euros e decir que 9 de cada 10 euros que se invisten nesta cidade están destinados aos barrios. Monte Alto, Santa Lucía, cada un por separado, suman máis investimento que San Andrés e os cantóns xuntos. E o facemos así porque queremos recuperar espazos para as persoas, porque queremos reforzar os servizos de benestar, ampliar os equipamentos deportivos, sociais, educativos, culturais. E hai un proxecto que evidentemente simboliza a todos os demais e que nos proxecta cara ao futuro, e ese proxecto é Coruña Marítima. 1 millón prácticamente de metros cadrados que temos aquí, que están chamados a protagonizar a maior transformación urbana da historia recente da nosa cidade, ese espazo que durante xeracións funcionou como unha fronteira que estaba vedado e que estaba vallado, e agora é xa un lugar de encontro e o será moito máis. Un lugar onde vivir, onde innovar, onde crear riqueza e onde abrirnos a ese océano Atlántico que deu forma ao noso carácter. Hai momentos os que levan moitos anos en política, os que tiveron responsabilidades antes que nos o saben. Hai momentos que marcan a unha xeración e creo que para a nosa Coruña Marítima vai ser ese momento, porque é a oportunidade que temos, froito do diálogo, de sentarnos todos xuntos na mesma mesa e de poñer por diante os intereses dos coruñeses e da Coruña por riba doutros. É a gran oportunidade que temos e imos aproveitala. Vivir na melancolía está ben, pois, para algunha peli da Academia Galega, pero eu son de mirar ao futuro, de construir futuro e, sobre todo, de escribir o futuro de Galicia dende a Coruña. Sempre alcanzamos as nosas maiores cotas de éxito cando apostamos polo progreso, pola educación, pola igualdade, pola cultura, polos servizos públicos, polo noso tecido deportivo, por todo eso que nos fai ser o que somos. E cando miramos cara adiante quedan retos, claro que sí, queda moito por facer, moito fixemos xa e moito máis imos seguir facendo nunha cidade que deixou atrás as contas pendentes para escribir ese futuro desa cidade case que hiperactiva. Antes me pedías, Isa, que definir con algunha palabra, e xa foron saindo, non? Orgullosa, ambiciosa, hiperactiva tamén. Orgullosa do que somos e do que representamos. Porque a Coruña era branquiazul antes de que fose Galicia, formaba parte da nosa historia colectiva, ter contribuído ao nacemento dun dos símbolos máis recoñecibles do país. Por certo, o primeiro edificio público no que ondeou a actual bandeira de Galicia foi un 25 de xullo no Palacio Municipal de María Pita. Por iso, temos a responsabilidade de seguir facendo bandeira da Coruña, de envolvernos nesa bandeira, a nosa, a do progreso, a do liderado, a do orgullo coruñés, a nosa bandeira. Esa Coruña orgullosa da historia, dos símbolos, do carácter aberto. Esa Coruña de primeira, unha Coruña que volve a liderar e nunca deixará xa de facelo.